Ola, boa tarde. Ben, dende a sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas damos a benvida a esta apertura, por así decirlo, de curso, aínda que para nós é un pouco pois a continuación ou o remate do programa que temos para o ano 22. Xa saben ustedes que normalmente programamos no Consello de Cultura Galega se programa por ano natural as actividades nas distintas seccións. Esta actividade hoxe dedicada á pintora Julia Minguillón, que coordina a nosa compañeira na sección Paula Cabaleiro, e que ela se lles fará as presentacións máis acaídas para o día de hoxe. Está relacionada co ciclo que nos fixemos un pouco titulado a revisión da nosa arte dentro do ámbito da revisión histórica. Este ciclo vai a rematar no mes seguinte, en novembro, con unha actividade dedicada a María Antonia Dans, da que se cumplen este ano os 100 anos do seu nacemento e que a vai a levar adiante a nosa compañeira tamén Rosario Sarmiento. Finalizamos as actividades deste ano en novembro con unha actividade dedicada á edición gráfica, porque entendemos que, independente destas revisións que creemos que son necesarias dentro da arte, hai actividades de sentido un pouco máis generalista que son de interese puntual dentro do panorama e das circunstancias que están ao redor da arte que son interesantes e son importantes. E entendemos que a edición gráfica en este momento está en unha situación moi peculiar, desaparecen talleres de grabado, a edición gráfica como tal no ámbito do que é a estrutura clásica do grabado calcográfico, incluso da litografía, está derivando hacia outros camiños máis doados de abordar, incluso máis económicos, pero que nos consideramos que sí merecía unha atención primordial a dedicarlle unha xornada á edición gráfica que a levará o noso compañeiro tamén de sección, Jesús Pastor. Xa para rematar, decir que estamos dentro da sección xa ca programación e cos propostas de programación para o ano 23 e que continuaremos con o ciclo de revisión da nosa arte, pero facendo un pequeno cambio. Vamos a leválo ao que é a repercusión na arte contemporánea actual do que foi do traballo artístico que se fixo a partir da xeración atlántica e con aqueles todos eles compañeiros, neste caso meus, nas mostras de Atlántica, pero que tristemente nos deixaron, pero tamén deixaron para nós o impacto e a pegada da súa obra que nos parece moi importante levar adiante, amén de completar logo o ciclo con outras actividades de cara ao outono de dentro dun ano. E xa sin máis, deixolles con Paula, que lles fará unha introducción de como vai a circular e como vai a desenrolarse a actividade de hoxe, e moitas gracias a todos vostedes pola asistencia. Paula.